Hola, ¿qué tal? Sí, bueno, hoy estamos en Vilas Vivas, en el proyecto de Vilas Vivas, tengo un espacio aquí y bueno, la idea es un poco que las personas que le interesen cómo hago mi trabajo, que es papel hecho a mano, con estampados botánicos, pues se acerquen y experimenten un poco cómo lo hago, ¿no? Básicamente traigo los materiales esta vez un poco preparados para tener un poco la muestra de ellos, es hacer papel con estos materiales que traigo de casa y bueno, cualquiera que quiera acercarse, pues bienvenidos. Hoxe tuvemos xa o primeiro dos sorteos dentro do programa Rasca e Gana dos Domingos Vivos en Ribadavia e a verdade é que, bueno, pois unha moi boa ocasión para disfrutar non só do casco histórico de Ribadavia, sino tamén do comercio local e desta iniciativa que grazas á Xunta de Galicia pois está a convertir a Ribadavia nun polo de atracción comercial, ademais de turística que xa era. Isto é unha nova iniciativa de Viña Costeira para acercar a xente do pueblo e a todos os socios e a xente, os turistas, un pouquiño o que é a bodega, o que ofrecemos e tamén poder tomar algo aquí no centro de Ribadavia, que pensamos que é un pobo que ten que volver a surgir un pouco o ambiente que sempre houbo e iso, ofertamos todo tipo de viños de Viña Costeira, tamén temos viño por copa, incluso algo máis de beber, auga, refrescos e comida. Temos comida tamén para quen queira vir a tomar un viño e acompañalo con algo. Efectivamente é un proxecto piloto dentro da Dirección Xeral de Comercio, a Consellería de Emprego, Comercio e Migración, no que o que pretendemos é recuperar unha vila histórica cun potencial enorme como é o de Ribadavia, pero que comercialmente perdeu ese poder que tiña anos atrás. Estamos empezando a dar os seus primeiros frutos, con estes 10 comercios dos que se poden disfrutar, nos que se pode comprar, nos que se pode tomar uns viños, roupa, artesanía alimentaria e tamén a oportunidade de participar en un sorteo que o que pretende facer unha promoción cruzada entre a hostelería, entre a restauración, os comercios de Vilas Vivas e de todo Ribadavia e coa posibilidade de un premio directo con ese Rasca e Gana ou a posibilidade de un sorteo nestes primeiros domingos de cada mes celebrando aquí na Plaza de San Juan. Aparte de ser unha tenda gourmet de produtos especializados, sobre todo artesán e galego, temos un 90% de produto con selo de artesanía alimentaria e despois, pois, agora acabamos de incorporar un helado galego tamén, 100% galego con leite galega, tanto para servir e tomar cando se dá un paseo por Ribadavia como para poder levar para casa. E, sobre todo, máis importante, que facemos degustacións e catas ou calquera persona que veña e queira degustar un produto dos que temos na tenda, pois está a disponibilidade deles para poder disfrutala, que creo que é o máis importante a hora de vir de visita a un sitio tan bonito como Ribadavia.